Segundo roubo nun mes nunha vivenda da Pobra de San Xiao, no concello lugués de Láncara. Os ladróns entraron na casa pola mañá, cando as moradoras non estaban. Remexeron todo, deron coa caixa forte e abrírona usando unha radial sen importarlle o ruído nin o cheiro que podían xerar. Levaron un botín importante formado por cartos e xoias. A primeira hora da tarde, cando volveron os habitantes da casa, xa se atoparon con este panorama. Tuvieron que estar por la mañana, además que debieron de estar un poco antes, debieron de acabar un poco antes de Ana llegar a casa, porque el olor era tremendo. Me llama llorando, diciéndome, mira, acabo de entrar, está toda la casa patas para arriba, robaron. Allí había dinero, luego se llevaron todo el oro que teníamos a la vista, desmantelaron toda la casa. Y no te puedo decir nada más porque no nos dejaron tocar a nada y estamos pendientes. Hoy Ana fue a la Guardia Civil a hacer la denuncia. Boas tardes, xoves 15 de xaneiro, novos roubos tamén na comarca do Deza. Logo dos acontecidos esta fin de semana pasada en 2 pisos de Silleda, agora tocoulle o rural de Lalín. Asaltaron alo menos 3 casas, na parroquia de Moneixas e no lugar de Carragoso. Nun dos casos levaron xoias de ouro sen causar estragos. Entraron ao inmoble por esta fiesta. Como foi a cousa? Por onde entraron e que levaron? Por unha ventana levaron as gollas, pouco máis que de momento, a verdade, non subín arriba, non vi moi revuelto, entón deixei, pero deixaron todo estrozado. Sí. Todo, caixosa, todo. Sí. Intento de estafa en Vilagarcía. O Concello fai un chamamento a comercios, hostaleiros e empresas en xeral para que extremen as precaucións. Alguén está chamando os negocios dende un número oculto. Faise pasar pola policía local. Ofrécelles os empresarios e donos de establecementos anunciarse nunha revista que en realidade non existe. Todo a cambio de cartos. Dende o consistorio piden que ninguén pique neste calote e alerte a policía ante calquera sospeita. Me comentou que estaban facendo a policía local de Villagarcía unha revista e que se podíamos colaborar, que o agradecerían, que desde a policía local, se colaborábamos, que iban colaborar con nós tamén, que iban telo moi en conta. Si, por suposto, ninguna administración pide cartos polas, nin chamadas de telefónica, nin en persoa, nin nada. As administracións non recaudan fondos deste xeito. A Policía Nacional prendeu un home en Pontevedra por gravar presuntamente as partes íntimas de varias mulleres. O arrestado empregaba unha bolsa cun oco na parte inferior, dende onde tomaba imaxes cun teléfono móvil. Actuaba na rúa en pleno centro da cidade, elexía as súas vítimas, sempre mulleres con saia curta, e seguías mentres as gravaba, aproveitando zonas con aglomeracións de xente. Descubrírono uns axentes que vixiaban a área comercial con motivo das rebaixas. Está acusado de varios delictos contra a intimidade. Un individuo estuvo en una época de rebaja grabando a mujeres, vamos a decir mujeres en general para no decir algún tipo de edad en concreto, y bueno, que estas cosas no deberían pasar porque claro, hay niños pequeños, hay adolescentes que no tienen ni idea de que estas cosas pueden pasar. Si me pasara a mí realmente lo denunciaría, iría donde tenga que ir y que pague por lo que tenga que hacer porque al final está invadiendo su intimidad. O 2025 foi un ano destacado na loita contra o narcotráfico en Galicia. As forzas de seguridade interceptaron alixos moi importantes, entre eles o requisado na Porra do Caramiñal con 11 detidos e preto de 4 toneladas de cocaína. Foi o maior do ano en toda Europa. Tamén houve operativos máis pequenos que, con todo, danaron as mafias que tratan de introducir a droga no continente a través da nosa comunidade. Bueno, o papel dos albaneses en Galicia é importante, transportase dunha maneira moito máis grande, moita máis cantidad, porque contan con as pérdidas, pero se mandas que logras introducir 60 ou 70, a ganancia sempre vai ser favorable, non? Volven roubar a plena luz do día nunha vivenda da Pobra de San Xiao, no concello lugués de Láncara. É o segundo roubo en menos dun mes. Desta vez tamén buscaban cartos e xoias e rebentaron a caixa forte cunha radial.
Todo revolto e un intenso cheiro a queimado foi a escena que encontrou a propietaria ao abrir a porta da casa, entraranlles a roubar e non había moito tempo. Total, que me llama llorando, diciéndome, mira, acabo de entrar, está toda la casa patas para arriba, robaron. Y olía muchísimo a hierro quemado, a chamusquina, pero un olor horrible, o sea, acababan de estar. Porque son 3 plantas la casa, y en la planta baja tenemos una caja fuerte que la forzaron, pero cortando todo lo que es, no la pared. Yo al principio pensé que era la pared, no, cortaron la puerta de la caja fuerte. A casa na que entraron é a da nai de Pilar, nela viva a súa irmá, e di que foron directos pola caixa forte que rebentaron unha radial. Allí había dinero, logo se llevaron todo el oro que teníamos a la vista, desmantelaron toda la casa. De momento non fixeron unha valoración do roubado, pero son cousas de gran valor económico e sentimental que pertencían á nai finada hai un ano. Es un desasosiego, no te lo puedo explicar, pero lo de mi madre fue muchísimo peor, porque al faltar ella, sus cosas, por ejemplo los collares, ¿no? Tenía collares muy bonitos de piedras, porque mi hermano viaja y siempre que iba a un sitio distinto le traía un collar. Estaban todos tirados por el suelo. A eso no le dieron importancia, ¿sabes? Ni a la plata. Na zona hai preocupación porque hai un mes houbo outro roubo, pois nunha casa desta urbanización tamén actuaron de día e levaron 10.000 euros en cartos e xoias. Dos casi de un mes para el otro, 2 robos seguidos en el mismo sitio. Alguien nos tiene ya controlados. Esperemos que no vaya más y que la Guardia Civil pueda dar con ellos. O mesmo agarda Pilar. Que no sé, que los cojan rápido si es que los pueden coger, porque claro. A Garda Civil investiga os 2 roubos. E continúa a vaga de roubos na comarca do Deza con 3 novas denuncias na zona periurbana de Lalín. Os ladróns entraron polas ventás das vivendas aproveitando a ausencia dos propietarios. O obxectivo, cartos en efectivo e xoias de ouro. Iria. Si o patrón destes roubos é moi similar aos que se están producindo na comarca de Santiago, pero se descoñece aínda se gardan algún tipo de relación. O que si sabemos é que aquí no Deza os ladróns vixilan as casas e aproveitan a ausencia dos donos para entrar, remexer todo e levar os cartos en efectivo e as xoias de ouro. Neste caso, os últimos asaltos producíronse en Moneixas e aquí en Carregosos, como vedes, a moi poucos metros do casco urbano de Lalín. Un pequeno burato na fiestra serviulles os ladróns para entrar na casa desta veciña de Carragoso nas aforas de Lalín. Foi entre as 6 e as 7 da tarde do domingo, aproveitando un momento en que saíran da vivenda. Por unha ventana levaron as gollas, pouco máis que de momento, a verdade, non subín arriba, non vi moi revuelto, entón deixei, pero deixaron todo estrozado. Todo, caixosa, todo. A chegada duns veciños sorprendeu os asaltantes que saíron precipitadamente da casa. Tiveron pouco tempo, pero deulles para remexer armarios e caixóns e roubar as xoias de maior valor económico e sentimental da familia. Chegou a veciña dun deles e chegamos nós. Non lleremos máis que tempo de 3/4 de hora, cando moito. A poucos kilómetros dali, en Moneixas, rexistráronse tamén o domingo outros 2 roubos de características similares. Malia que unha das casas está en pleno núcleo, ninguén notou nada raro. Mentres a Garda Civil investiga os saqueos, a preocupación medra entre os veciños do Deza. En Silleda, onde tamén entraron a roubar en 2 pisos a pasada fin de semana, o Concello anunciou un reforzo policial e pediu aos veciños que lembren pechar con chave as casas aínda que se ausenten por pouco tempo. A Policía Local de Vigo detivo un home de 28 anos acusado de marchar sen pagar en 2 bares da cidade. Ademais, presuntamente agrediu un camareiro e golpeou cunha cadeira un coche aparcado na rúa. Susana. Si, primeiro home entrou nesta cafetería
moi próxima á Praza da América, que en Vigo fixo varias consumicións por un valor dos 20 euros, pero a hora de pagar dixo que ia facelo con tarxeta e acabou fuxindo do local co TPV despois de agredir presuntamente o responsable e proferir varias ameazas. Pouco despois dirixiuse a outro bar próximo onde tamén realizou varias consumicións e marchou sen pagar. O peor foi que ao saír lanzou unha cadeira contra un coche que había aparcado diante do negocio. Cando chegaron os axentes da policía local, estaba moi agresivo e tivo que recibir asistencia médica. Finalmente foi detido como presunto autor dos delitos de roubo con violencia, danos, estafa e ameazas. Botaron toda unha xornada sen luz na rúa e, segundo os veciños, a causa pode estar no enganche ilegal o tendido dunha casa ocupada. Din en Cabral, no concello de Vigo, que os ocupas son os que máis luz teñen en todo o barrio. Escoiten. Pois metéronos xa directamente. De feito, eles teñen máis potencia que eu na miña casa, sinceramente, porque teñen uns cachofocos que digo eu que nos podían alumbrar casi a mitad de Cabral. Este coche patrulla con radar de velocidade da Garda Civil de Tráfico pillou unha furgoneta a 185 km/h na AP9 na zona de Abegondo. O vehículo interceptado ten a súa velocidade limitada a 90 en autoestradas e autovías, polo que superaba o dobre do permitido. O condutor enfróntase unha posible pena de 6 meses de prisión. Outras imaxes corresponden a un incendio no interior dun garaxe do barrio Coruñés dos Mallos. Foi a tarde pasada. Ao lugar acudiron 4 dotacións de bombeiros que lograron extinguir as lapas. A orixe do lume foi o motor dun coche que comezou a arder por causas que se descoñecen. As lapas tamén afectaron outro vehículo e a instalación eléctrica do garaxe. Sorpresa, indignación e preocupación entre comerciantes e clientes da rúa Benito Corval de Pontevedra tras coñecer que a Policía Nacional detivo un home que se dedicaba a gravar por debaixo da saia mulleres nesta zona. Colocaba o móvil no fondo dunha bolsa e seguía as vítimas de preto para gravalas. Foron uns axentes da Policía Nacional que patrullaban por esta zona comercial por mor das rebaixas os que detectaron a actitude sospeitosa dun individuo. Este era o método que ideara para gravar as súas vítimas, sempre mulleres con saia curta. Seguías moi de preto pola rúa e cando entraban nas tendas e achegábase coa bolsa para gravar as súas partes íntimas. Os axentes vixiárono e comprobaron que incluso mudaba de roupa nun coche para pasar desapercibido. Detivérono tras comprobar como manipulaba o teléfono e o metía na bolsa para seguir gravando máis vítimas. Malia que ningunha se decatou do delito e non hai denuncias, a nova correu como a pólvora e suscitou a indignación e sorpresa de comerciantes e veciños. Un individuo estuvo en una época de rebaja grabando a mujeres y bueno, que estas cosas no deberían pasar porque claro, hay niños pequeños, hay adolescentes que no tienen ni idea de que estas cosas pueden pasar. Y a mí me parece algo súper horrible, no sé, que te persigan, que te estén sacando fotos sin tú saberlo, me parece una cosa, es acoso al final, ¿no? De todo este tipo de comportamentos e de actuacións é increíble que a día de hoxe se sigan facendo. A mí pareceme terrible vivir con ese medo, non sei, é algo que eu non sabría xestionar. A xente nestes tempos está moi mal e cada vez vamos a peor. E se non facemos estas cousas de denunciar e así, ao final van a seguir facendo. Malia que neste caso non houbo denuncias porque as vítimas non se decataron, as mulleres coas que falamos en Pontevedra teñen claro como actuar en caso de ser vítima dunha situación deste tipo. A quen lle pase, que denuncie, que avise, que o conte e que cantas máis persoas se enteren e sepan o que está pasando, mellor. Yo, si me pasara a mí, realmente lo denunciaría, iría donde tenga que ir y que pague por lo que tenga que hacer, porque al final está invadiendo su intimidad. O home detido está acusado de varios delitos contra a intimidade. En Vigo, os veciños do barrio do Cabral estiveron toda unha xornada sen luz na rúa. Din que os ocupantes dunha casa ocupada fixeron un enganche ilegal ao poste da luz e quedaron sen iluminación. É unha situación que levan ano e medio padecendo e que, segundo eles, xa denunciaron en varias ocasións. Así, ás escuras, quedaron os veciños do Cabral case 20 horas de apagamento na iluminación pública por un enganche ilegal ao poste da luz que fixeron, din, os habitantes desta casa ocupada en Fontiñas da Riba. O enganche se ve estupendamente, puxeron un cable gordo, verde, agujerearon a casa deles,
Pois metérono xa directamente. De feito, eles teñen máis potencia que eu na miña casa, sinceramente, porque teñen uns cachofocos que digo eu que nos podían alumbrar casi a mitad de Cabral. Salir á calle de noite con esa xente, pois a verdad que non che dá seguridade ninguna. Medo e inseguridade dende hai ano e medio, o último foi o roubo nunha vivenda. Temen que controlen os seus movementos. E que este veciño solo saliu unha hora e media que foi a facer a compra, entraronlle na casa e o problema que, aparte de roubarlle as cousas, que según iban aparecendo os caixos e non tiñan nada, ibannos rompendo, desfixéronlle destrozos na casa. Sofren cada día, tamén cada noite, os ruídos que saen da vivenda. Aguantando esa situación pois todas as noites con golpes, con eu que sei, martillazos, destornilladores, taladros, eu que sei. Deben estar facendo unha mansión aí. Pois escoitamos ruidos constantemente, agora estuveron, non sei, igual estuveron un mes desbrozando, estuveron un mes tamén bastante tempo cortando árbores, que se escoitaba o ruido, queiman, de repente empeza a cheirar como a vela queimada, e é porque están queimando cables, supoñemos que para sacar o cobre. Preocupados a máis pola insalubridade nas vivendas, tamén nas zonas comuns como o lavadoiro. Lavan a súa louza, tiran o resto da comida, de macarróns, deixan os cuchilos. Durante moito tempo tamén coitelos enormes. Entón, esa inseguridade, ese medo de, ostras, teñen coitelos moi grandes, a min rajaron as rodas do coche. Os veciños confían en que un xulgado ordene canto antes a desocupación desta vivenda. Na Coruña, os veciños do barrio dos Castros levan un mes sen poder utilizar un elevador que salva a pendente da Rúa Concordia por mor dunha avaría que se produciu por filtracións de auga. Esta mañá, un técnico da empresa responsable estaba na zona tratando de arranxar o problema e tamén se estaba a realizar unha inspección por parte de Industria, polo que o servizo podería quedar restablecido nun curto período de tempo. Pois xa leva case un mes e hai persoas maiores que veñen aquí ao súper e, bueno, despois iso coste pos maiores é tremendo. Digo, non, usted que é tremendo. Pero, bueno, é o que hai. É necesario, é necesario. Eu vexo cando estou aquí esperando o bus e hai moita xente que o está utilizando. Tamén na Coruña, a Consellería de Sanidade confirma un mínimo de 6 casos de salmonelose no gromo alimentario detectado no Instituto de Elviña, na Coruña. Un dos afectados por salmonela tivo que ser ingresado, pero hai outro medio cento de alumnos de todos os cursos que están de baixa con síntomas semellantes: vómitos, diarrea e febre. Sanidade non tivo coñecemento do sucedido ata o luns ao mediodía e está a levar a cabo a correspondente investigación epidemiolóxica para coñecer a orixe deste gromo. O centro non ten comedor, pero sí cafetería, que foi pechada malia ter boas condicións hixiénicas. As sospeitas recaen sobre a inxesta de tortilla en mal estado durante o recreo. Hai outro gromo, neste caso de gripe A e COVID, nunha residencia de maiores en Mondoñedo. Hai 10 anciáns afectados, 8 por gripe e o resto por coronavirus. 4 tiveron que ingresar no Hospital da Mariña, en Murela. Polo menos un xa foi dado de alta. 2025 foi un ano bastante bo na loita contra o narcotráfico, segundo as forzas de seguridade. Houbo alixos de grande importancia, como o da Pobra, con máis de 3.600 kilos de cocaína, o maior do ano en toda Europa, pero tamén moitos golpes máis pequenos, menos mediáticos, pero que fan un burato importante nas mafias que se lucran coa droga. Mafias, por certo, que xogan con vantaxe. Como nunha partida de xadrez na loita contra os narcos móvese ficha segundo o xogo contrario e en Galicia o taboleiro cambiou xa hai anos. Están entrando outro tipo de mafias ou de grupos, organizacións, pero siguen confiando no autóctono galego. Pouco teñen todo moi ben estruturado. As organizacións galegas prácticamente xa se especializaron en nas descargas, no transporte. Pero que marca as reglas agora son as mafias albanesas, son os empresarios os que poñen os cartos. Nas últimas horas caía un grupo en Vigo, outro máis, e xente que xoga duro. Ahora están actualmente en toda España, de hecho se vio en este año una descarga de sustancia estupefaciente, en concreto una tonelada de cocaína en Vilanova de Arousa y se detuvo a varios albaneses. Transportase dunha maneira moito máis grande, moita máis cantidade, porque contan con as pérdidas, pero se mandas que logras introducir 60 ou 70, a ganancia sempre vai ser favorable, non?
Dos grandes cargamentos os grandes alixos do 2025, 3.600 kilos na Pobra, 4.000 aos poucos meses nun barco que viña cara a Vigo, cifras que antes non se vían e que chegan por mar. A través de portos, de feito de Vigo ocupou o cuarto posto en entradas de droga ou por debaixo da auga. En cuanto a la detección de semisumergibles sí que lo tenemos bastante complicado, al final portan mucha sustancia estupefaciente en su interior. Entonces es complicado, por eso necesitamos la cooperación internacional con otras unidades para que nos marquen todos estos vehículos marítimos. Calculase que nas costas galegas entra unha lixa a semana porque en América do Sur hai sobrestock. Nótase nos prezos e tamén no tráfico de drogas que se move polo miúdo. O precio descende moito, entonces hai moita xente que ten máis acceso a comprar 1 kilo, medio kilo. Eso repercute en que os narcopisos e o tráfico medio se disparan. Golpes ás veces menos mediáticos, pero que deixan tocadas as organizacións. O principal traballo non é coller droga, ainda que poda parecer que sí, non? Senón máis ben desarticular organizacións e grupos criminais. Son David contra Goliat pola globalización do mercado, polo avance nas tecnoloxías e polo lastre do propio sistema. Dende todos os ámbitos da loita contra o narcotráfico, clámase por unha reforma legal que axilice os procedementos. Pois precisamente 5 dos 11 investigados polos máis de 3.600 kilos de cocaína requisados na Pobra do Caramiñal en setembro saíron de prisión. Estaban no cárcere de Teixeiro de xeito preventivo. A Audiencia Provincial da Coruña ordenou a súa posta en liberdade tras analizar os seus recursos. Os demais arrestados continúan presos. Entre eles hai un cidadán colombiano e 2 irmáns procedentes de Ecuador. A investigación segue baixo segredo. Este foi o maior alixo requisado en Europa, como dicimos o ano pasado. Hostaleiros e outros negocios de Vilagarcía denuncian un intento de estafa telefónica. Aseguran que recibiron chamadas dun número oculto nas que alguén se fai chamar pola mesma policía local para tratar de venderlles un espazo publicitario nunha revista que non existe. O Concello xa foi alertado da tentativa de calote e fixo un chamamento a comercios e particulares para que extremen as precaucións. Unha chamada en número oculto facéndose pasar pola policía local. Esa foi a fórmula da tentativa de calote que onte denunciaron múltiples negocios de Vilagarcía de Arousa. Identificándose co nome de Juan, os estafadores chamaron a comercios de diversos sectores ofrecendo un espazo publicitario nunha próxima revista da policía local. Chamou unha persona facéndose chamar Juan, me dixo que era, con voz andaluza e todo tal, e me comentou que estaban facendo a policía local de Villagarcía unha revista e que se podíamos colaborar, que o agradecerían, que desde a policía local, se colaborábamos, que iban colaborar con nós tamén, que iban telo moi en conta, e dixo, mira, tenemos varios anuncios, el faldón, uno de 300 e uno de 150 euros. Estrañados pola chamada, os propietarios de múltiples establecementos decidiron contactar coa policía e o Concello. Foi entón cando descubriron que a presunta revista non existía, senón que se trataba dunha estafa. Foron chamadas de denuncia aquí a propia xefatura da Policía Local, de 2 talleres de reparación de automóviles e dun local de hostelería, dun restaurante, e informaban que unha persoa baixo un número oculto de teléfono chamaba pedindo cartos para a publicación dunha revista da Policía Local. Tras recibir múltiples chamadas alertando do calote, o consistorio emitiu un comunicado dirixido a negocios e particulares solicitando que se extremasen as precaucións e lembrando que ningunha institución pública recada fondos desta forma. Dende entón as chamadas fraudulentas cesaron e arestora non hai constancia de ningunha víctima de estafa. Facelo público, entendemos que tamén serviu de efecto disuasorio neste caso para estes delincuentes e, por suposto, ningunha administración pide cartos polas nin chamadas de telefónica, nin en persoa, nin nada. As administracións non recaudan fondos deste xeito. Non, en principio non houve ningunha denuncia que se coñeza e, polo tanto, en principio quedou nun susto, pero, alerta sobre toda a cidadanía. Con todo, as autoridades municipais piden a veciños e establecementos locais que manteñan as precaucións e contacten coa policía ou o Concello en caso de recibir unha chamada sospeitosa. A borrasca que está a atravesar Galicia obriga a coller o paraugas e abrigarse, pero tamén ten outras consecuencias. Por exemplo, a escaseza de peixe nos mercados. Vémolo nuns minutos aquí no Galicia Noticias. Sí que se nota, hai menos postos abertos e menos peixe tamén en cada posto. Rodaballo moi poquito, lubina non hubo gran cosa tampouco, bacaladitos moi poucos,
Jure los pequeñitos nada. Este buque mercante chegou ao porto de Vigo coa mercadoría desprazada a causa do temporal. O María Francisca sufriu un corremento da súa carga cando navegaba con destino a Vigo á altura de Aveiro, en Portugal. No seu traxecto perdeu varios contenedores. Fontes portuarias aseguran que non supón ningún risco ambiental. Nos vindeiros días comezaránse a recolocar os depósitos, unha tarefa que podería levar varias semanas. Efectivos de gardacostas de Galicia evitaron que unha lancha de recreo acabara emborcando contra rochas na Illa da Arousa e a un tripulante a bordo e corría perigo de encallar. Nesta imaxe podemos ver o momento no que os gardacostas de Galicia procedían a remolcar a embarcación de recreo que onte quedou á deriva ao norte da Illa de Arousa. O único tripulante da nave deu a voz de alarma pasadas as 12:30 da mañá, ao quedarse en motor cerca dunha zona rochosa. A rápida intervención da patrulleira Illa de Cortegada evitou unha traxedia. Rapidamente mobilizamos esa patrulleira e acudiu á zona do rescate, localizou a embarcación que tiña unha persoa a bordo e rapidamente deulle remolque, enganchouna e librou de escachar nas rocas. Tardamos realmente 10 minutos en facernos cargo da emerxencia. É vital ter unha alerta temprana e con esa alerta ofrecer unha resposta inmediata. Afortunadamente non houbo que lamentar feridos nin danos materiais. A embarcación foi remolcada ata o porto deportivo de Vilagarcía de Arousa. Estas intervencións levadas a cabo polos gardacostas de Galicia son bastante habituais, sobre todo durante a tempada estival, aínda que as máis graves son no inverno. Este último ano, que é 2025, levamos intervencións directas de gardacostas de Galicia, unhas 60 ou 70 de búsqueda e salvamento, e o resto casi contaminacións, pequeñas contaminacións, episodios de contaminacións que os cortamos a tempo, por esa rápida intervención. No que va de ano do 2025, en Galicia hemos registrado uns 15 mortos na costa e outros 15 desaparecidos. Nos seus 35 anos de historia, o Servizo de Gardacostas de Galicia rescatou máis de 2.000 persoas. Pois precisamente o temporal e os avisos no mar deixanse sentir nos mercados galegos. No da Praza de Lugo na Coruña, por exemplo, bastantes vendedores optaron hoxe por pechar e os que están abertos fano con escaseza de especies. Ante a escaseza de capturas, houbo vendedores que decidiron pechar os seus postos e os que abriron non puideron ofertar todo o que lles gustaría. Sí que se nota, hai menos postos abertos e menos peixe tamén en cada posto. Claro que afecta, pero bueno, sempre hai peixe que poder ofrecer aos clientes. Rodaba ya moi poquito, lubina non hubo gran cosa tampouco, bacaladitos, moi pocos. Jure los pequeñitos nada, los hay de esos otros, un poquito más grandes. Hai menos en meiga, despois de forno hai pouco, menudo tamén hai pouco. Falta un pouco de todo, porque se os barcos non salen... Moito puesto non hai aberto, entón significa que tampouco debe de haber moito. E precisamente esa escaseza de algunhas especies repercute nos prezos que hoxe si atopamos un pouco máis elevados. Con todo, neste mercado da Praza de Lugo, aquí na Coruña, os vendedores contan que con respecto ao Nadal baixaron os prezos, malia que non tanto como deberían nestas datas. El ejemplo del lenguado, que sigue a 43, y en estas fechas pues podía ir perfectamente sobre 35, que les llegaba bien. Pero claro, para haber temporal hubo muy poquito, pues sube el precio. La merluza bajó mucho, porque estaba a 30 y va a 18 o a 16, depende del tamaño, pero perfectamente pode ir a 12. Si non temos cantidad e somos moita xente a querer comprar, pois lógicamente eles teñen que aproveitar, tamén se arriesgan bastante. Escasea tamén o marisco, sobre todo os percebes e a centola, porén neste mercado aseguran que o que hai é de boa calidade e que os prezos non subiron dun xeito exaxerado. Camarón moi bueno a 90, tengo percebe a 85, 95 y 105. Bueno, eso ya se fue. Después tenemos centolla muy buena del país, entre 45 y 30, muy buena. Semella que esta imaxe seguirá repetíndose nas próximas xornadas. Imos agora cunha das primeiras romarías do ano e tamén das de maior tradición. A parroquia canguesa de Aldán celebra hoxe o San Amaro. Xoel, hai ambiente aí a pesar da chuvia?
Pois o certo, Raúl, é que a choiva fixo acto de presenza durante gran parte desta mañá, como en moitos outros puntos da nosa comunidade, o que certamente, como poden ver, tivo influencia na cantidade de asistentes que desta hora continúan neste lugar. A choiva tamén impediu a tradicional procesión logo da misa solemne, polo que a imaxe non puido sair da ermida de San Amaro. O que non impediu a choiva, iso sí, foi a queima do boneco, unha das tradicións de máis sona deste lugar. A de San Amaro pasa por ser unha das primeiras romarías desta tempada. Agardemos que a choiva para vindeiras citas deste 2026 non nos acompañe como está facendo durante este xoves. En Lugo comezaron as obras de demolición da pasarela do Carril das Flores, unha bella reivindicación veciñal debido á mala imaxe que daba. Será sustituída por unha estrutura metálica máis lixeira dentro dos traballos para renovar a entrada do camiño primitivo ao centro histórico da cidade. A actual pasarela peonil do Carril das Flores, en Lugo, axiña será historia. Xa comezaron as obras para demolela algo que era unha bella reivindicación da veciñanza. De feito, esta plataforma representaba dende había décadas un dos puntos co maior feísmo na capital luguesa. Foi provisional moitos anos, mesmo esa escaleira un desastre, esa que hai aí, esa que pola que se subía e todo. Daba a impresión de que se fixo como algo provisional, pero durou moito tempo. Sempre hubo protestas por isto como estaba. Moito tempo, desde que sempre acordo así. Estaba desde logo moi feo isto. Solucionaron o que é o vial de abaixo primeiro, porque había unha acera ali por riba, e fixeron un paso aí que quedou moi ben, pero ahora queda isto. Por aquí por debaixo está feo. E eso supoño que non sei tampouco como vai quedar, pero supoño que eso que sacarán todo, non? A pasarela que conecta a céntrica rúa Montero Ríos coas vivendas e cos negocios da outra beira do Carril das Flores será sustituída por unha estrutura metálica máis estreita. Isto permitirá que chegue a luz natural a dos muros orixinais da que é a entrada do camiño primitivo no recinto histórico da cidade. Estamos deseando que isto mellore porque realmente isto non estaba mal, espero que nos guste a todos, porque é un sitio que necesitábamos que melloraran. Esperamos que quede ben. Se o traballo queda ben feito, pois a mellor dá a mellor imagen da que había. Tiña unha entrada aquí moi fea, Lugo. É unha cousa boa que vai mellorando a cidade. A renovación integral do Carril das Flores, que está a ser executada pola área de mobilidade e infraestructuras do Concello de Lugo, prevese que estea rematada a finais do verán. A Coruña é unha das cidades españolas do seu rango con maior volume de persoas que viaxan en autobús urbano. No último ano, este medio de transporte sumou na cidade herculina 1 millón máis de viaxeiros. Cada vez máis persoas optan por empregar o bus para moverse pola cidade da Coruña. El autobús le doy el uso diario de trabajo para ir a hacer ejercicio, para ir al gimnasio, para ir a hacer mis cosas. Eso es fundamental para el movimiento mío. Sí, lo uso habitualmente. Sí, porque estoy trabajando y lo cojo a diario. Para ir a la universidad, sí, a diario. En 2025, o Servizo de Bus Urbano rexistrou un máximo histórico con máis de 28 millóns e medio de viaxeiros, 1 millón máis que o exercicio anterior. Súper accesible, súper económico, súper bien, la verdad. Salimos prácticamente todos los días, ¿no? Ya sea para comer, trabajos, visitar, más que todo conocer. Nos ha ido bien. Unha tendencia favorecida tamén pola reducción de prezos grazas ás bonificacións e descontos. De feito, case o 95% das persoas viaxeiras empregan para pagar a tarxeta, sexa física ou digital a través do móvil. El viaje es 0,45 por viaje, pero si no tienes la tarjeta Millennium creo que es 1,30, o sea, es más costoso. Sí. Bueno, yo ahorita estoy como desempleada, así que tengo la tarjeta para desempleados, que es el 0,12 céntimos de euro. Entre quen viaxe en bus, hai quen considera necesarias melloras no servizo. Por la Barrio de las Flores, por esa zona se hace más falta. A veces hay 3 buses que pasan seguido y a veces pasaba uno solo y luego pasa a 45, una hora. Sobre todo el 5 que tarda 20 minutos, siempre va a tope, que deberían de poner más autobuses, es horrible.
O Goberno municipal está a tramitar o novo contrato de autobús urbano. Estímase que a nova concesión, cun mapa de liñas renovado, entrará en vigor en 2027. Ata aquí o noso tempo de emisión por hoxe. Non marchen, que xa chega toda a actualidade do telexornal. Moitas grazas pola súa atención e moi boa tarde.